estación máis calorosa do ano, que segue a primavera e precede ao outono. Extensión de area ou pedra miúda, normalmente plana, á beira dun mar ou dun río. Período de tempo durante o cal non hai que existir ao traballo ou ás clases, dedicado a actividades distintas das habituais ou a descansar. Pero hai persoas que non descansan. Realmente salvamos vidas e iso ao que nos dedicamos, ainda que aquí non sea o principal que facemos todos os días, pero o traballo de socorrismo basase neso, en salvar vidas, en ser eficaces cando temos que selo. Por que hai socorristas en algunhas praias e en outras non hai? Digamos que as praias que teñen socorristas principalmente só é ser gracias á bandeira azul, porque é un dos requisitos indispensables que ten, non? Para poder, digamos, galardonar unha praia con ese distintivo. Pero realmente os que o deciden suelen ser os ayuntamientos, os concellos, porque, por exemplo, en Rianxo non teñen bandeiras azuis, pero, sin embargo, sí que sacan convocatoria de socorrismo, outra cousa que non chegan a conseguilos. Que é unha bandeira azul? Garantiza que tanto as augas das praias están en condicións óptimas para o baño, que dispón de servizos como pode ser o de socorrismo, islotes para a clasificación de basuras, acceso para xente con discapacidade. E, por exemplo, unha cousa que me encantou de Bandeira Azul foi a súa iniciativa de, digamos, de ter a obrigación de ter mínimo unha silla anfibia por cada praia para a xente con discapacidade que non se poda bañar. Teñemos entendido que non hai moitas mulleres socorristas. A que crees que se debe iso? Pois a verdade é que non che sabría dicilo, porque as probas non son para nada do outro mundo, tanto os poderían facer homes como mulleres, os baremos son bastante equitativos nese aspecto, e a verdade é que pois non che sabría. Neste ayuntamiento somos 14, das cales somos 4 mulleres, así que a verdade é que é unha pena que non se animen máis mulleres a este traballo, porque é maravilloso. Que tipo de urxencias sole descubrir nesta praia que é tan tranquila? Rasguñaduras, cortes, ou mellor algún neno que tropeza e cae. E moitas veces soe pasar sobre todo co tema das embarcacións hinchables, o sea, tipo donus, tipo os típicos flamencos que se levan moitísimo este verán. Pois sí que moitas veces se teñen subido a eles, non darse conta de que a marea o que fai é leválos pa fora, e cando se queren dar conta ao mellor están a uns 500-600 metros da orilla. Entonces eso sí que é un peligro, porque realmente despois eles non van a ser capaces, se non teñen cualidades de nada, non van a ser capaces de volver á orilla. E moitas veces sí que nos temos encontrado con haberlle botado broncas, entre comillas, aos rapaces por andar facendo cousas perigosas, e despois os pais recriminarnos que non somos nadie para recriminar aos fillos. O sea, que teñen dereito a pasalo ben cando realmente non ven que están correndo un gran risco. Neste concello atopámonos realmente con xente que opina de todo, xente que pensa que simplemente estamos sentados sen facer nada. Temos tido casos de persoas que nos veñen recriminando, incluso, que parece mentira, un traballo tan importante como o socorrismo, persoas que che veñen dicindo estamos vos pagando un sueldo para que estedes sentados aí todo o día sen facer nada. Que é o que pasa? Que a hora de verdade, cando pasa algo, somos héroes. É moi bonito estar de vacacións, pero non vos esquezades de facelo con cabeciña. E se che pasa algo, Xa sabedes a quen acudir. se non hai socorristas, chamado ao 112.